Moi boas de novo, temos novo partido pouco a pouco que se van definindo os encontros. De feito, este é o último? Eu ollo porque temos o penúltimo encontro da fase de liguilla, o que me dirá, atención, a Ponferradina contra o Celta. Moi taliada tería que facer a Ponferradina para quedar fora, por non decir que está virtualmente dentro. O Celta, que quere ser primeiro, vai intentar, ahora mesmo non sei, bueno, Barberismo, que estaba indo a por un refrigerio, e ovación moi merecida para o que vai ser o colexiado do encontro, o que animamos a facerse un penalti. Un penalti ahora mismo sería absolutamente histórico. Aí están os dous equipos xa prácticamente preparados. Ollo, dous equipos que están facendo as cousas moi ben no torneo, sobre todo no caso do Celta, porque os celtistas que queren reeditar o seu campeonato na primeira Twitter Cup, queren meterlle unha segunda estrela ao seu escudo, agora que se fala moito de estrelas. Pois aí está o sorteo de campo, os equipos xa formados para este encontro. O que pasa que un habitual, ¿no? Podemos decir que desaparecen os balós, e mirade que aínda non houbo goles. Se houbera goles, pois tería máis sentido que un equipo os botase ao campo. Barberismo listo, todo preparado. Comeza o encontro entre a Ponferradina e o Celta, ambos conxuntos tuiteiros, e polo de agora o balón, como foi o saque da Ponferradina, con Yoko, que move hacia a banda dereita. A Ponferradina, pois polo de agora, que prefire manter o balón, ver onde se poden abrir os espazos. O balón en longo buscando a carreira, pero chegou moi ben para cortar Valverde, que xa xoga con larsenismo. O Celta que quere tomalo con calma, quere cociñar a xogada, abre cara aos seus centrais, xogan para a medular, onde xa recibe Arturo que intentaba doblar, nada, volve recuperar Arturo e volve xogar o Celta, un Celta onde o perigo ven polas bandas, os extremos que están facendo moita pupa. E ollo porque acaba de chegar por aquí con outro refrigerio Dani Cabo. Non sei se queres comentar ou queres tomar o refrigerio. Pois baixa para aquí ahora mismo, Daniel. Gestiónate, por favor. Gestiónate. Aí vai polas escaleiras Dani Cabo. Mentras tanto, Diño, unha das estrelas de Twitter Celta, que se prepara para botar o córner. Vamos a ver o que buscan. Pode buscar unha xogada en corto con Doubichan. Non vai ser o caso. O centro, corazón da área, o remate! Gran remate de Arturo, pero non conseguiu que fora a porta. O disparo, o testarazo que se foi lixeiramente por riba da portería que defende Mario Ayer. Nos 20 minutos de hoxe mantense ese resultado por 0-0. Dani Cabo, eliminación durísima de Twitter Compost. Tivémolo preto, pero non puido ser. Pero moita honra aos rapaces, moita honra a nós, porque dimos un espectáculo. E a victoria do poder da amizade e a victoria do pobo obreiro tamén. Aí está Santi na frontal da área, que pode buscar o disparo, prefire abrir a Doubichan. Doubichan intenta encarar, vai para adentro, pode armar a perna, non o fai, prefire tomalo con calma. Arturo para Santi. Santi, volven a abrir, banda esquerda, o centro, espera Arturo! Era bon cabezazo, pero non conseguiu darlle a potencia necesaria. Quero falar das pernas de Doubichan, auténtico animal. ¿Catalogaría lo de becerro? Sí, claramente. Becerrazo histórico de Doubichan, con esas patas
fartas de correr a banda e ollo, porque a xogada é de Diño que pode apura a liña de fondo Doubichan a reviravolta, pode haber de xeite. Que salvada de Rodras, que salvada do capitán, que conseguiu evitar que o Celta abrise o marcador. Que boa xogada, pero o Celta quere volver, ten a Santi, a parede, había fora de xogo, pois era un auténtico golazo, pero había fora de xogo posicional, porque sí que é verdade que había un xogador do Celta lixeiramente adiantado, ou pode parecelo desde aquí, cando se daba a parede. Non damos visto a xogada. Ti, Dani, como ves? Para min, posible fora de xogo. Vou ir con barberismo, eu creo que é fora de xogo, a pesar das protestas de Santi, que no anterior partido perxudicounos gravemente. Bueno, pitou unha mão, pero despois derivou unha contra e case o gol, pois Santi, que intentaba chegar, pouca cousa máis. Polo de agora, bueno, saludos desde Twitter Zamora, di ItzJ04. Saúdos tamén para dende Lalín, dende Manuel Anxo Cortizo, para un Zamora que se está reforzando na primeira ref. Sí, parece que non hai moitos hobbies que facer en Zamora. Podían vir xogar este torneo maravilloso, aí que agora mesmo está disputando a Ponferradina, quinta provincia, no, o Bierzo. Polo de agora, pois sin éxito coa portería, xogan da medular o balón en longo buscando un desmarque que non había, estaba ben posicionada a zaga. Correcto, a zaga do Celta, unha das máis correosas do campeonato. Aí está, grazas Dani por esta ollo que pode vir. Este non o piden, vai ser saque de esquina. Que daño fai a dupla Diño Doubichan por ambas bandas. Sí, que está moi claro que o Celta ten dous extremos de moita categoría, quizáis atrévome a decir das mellores con Piti do Pontevedra. Pode ser, pode estar aí o MVP nestes xogadores. O saque de Curruncho, cerradiño. Bueno, Santi quería facer a de Zidane, Santi estaba aí loco. É bo xogador, Santi, Que pasou? Apagamos o micro sin querer. Pois o que decíamos, ¿no? Que estáse poñendo agora algunha nube no Manuel Anxo Cortizo que xa se puido poñer antes porque, polo menos en Twitter Compos, houbo queimaduras. Sí. Ti en concreto pareces a un auténtico guiri, Pero un guiri dun lado, que é moi curioso tamén. Aí está, xoga Santi que quere dar reviravolta para Arturo arma a perna, ese disparo raso sinxelo para Mario Aller, pois polo de agora o Celta que se está instalando no campo da Ponferradina. Si, perdía o balón con moita ansia Doubichan, que podería ter feito dano por esa banda dereita, Eros. Mira. Aí que a pode recibir Doubichan, intenta driblar, non o vai conseguir, xoga atrás, asegura o Celta que reinicia a súa andadura para conseguir o gol. Agora por banda esquerda pode haber un centro, non o vai haber. O balón para Santi ao medio campo, intenta se xirar, bueno, vaya xiro que é isto técnico, pero disparo, pois que non foi bon. Empezou a xogada moi ben, acabou non tan ben, Eros. Podes dicir que acabou regular. Sí. Tampouco mal, porque mal é unha pérdida para contra, pero bueno, non foi a mellor das finalizacións. Mario Aller que vai sacar en longo a cara a medular, o duelo aéreo domina a Ponferradina, o xogo que vai cara a banda esquerda, pero unha cousa está clara, Doubichan.
Unha cousa está clara, é que o Celta sale rápido. Santi pode armar a perna, a ver se o consiga. Hai moito xogador da Ponferradina, prefire dar atrás con Arturo Capón. Ollo esa peinada, Diño, fora! Quedouselle un pelín atrás. Era boa xogada de Diño, Gústame moito, Diño, moito, Ten moi eléctrico. Sí. Podemos chamar o Rayo de Twitter Celta. Diño Rayo. A min gústame Diño xa, directamente. Diño Maravilla. Ronaldinho. Hai moitos posibles motes para todos estes xogadores e que hai que ir poñerllos. Déixame preguntarte, Eros, agora que estou comendo frutos secos, cal é o teu favorito? Os Kikos, Os Kikos. sen dúbida. A min os cacahuetes pelados, tío. Sen dúbida os Kikos. Sen dúbida os Kikos. Xoga Ponferradina no centro do campo con Nacho, que a perde, pero agarra lixeiramente. É de Diño. O balón. O Celta. Ayer o recheite. Gol. De Santi. Aproveitou o rexeite perfectamente o do disparo de Sergio e conseguiu aproveitar, marcar e disparar para marcar o primeiro tanto do partido. Quedache sin voz, Eros. Está encendido. Está todo encendido. Se grito máis, quedo sin voz. E levo unha semana moi peligrosa. Unha semana moi perigosa. Por certo, hai que dicir que Santi, un xogador moi velenoso aí partindo de media punta, que xa leva, se non me equivoco, 2 ou 3 goles. Sí, a verdade, non habería que consultar na web de Madia Levo agora mesmo. Despois, nun momentiño miramos, pero Santi que aproveitou o rexeite, que a xogou perfectamente. E oye, é que marcou un triple tamén. Cantos puntos leva a Ponferradina? Pois mira, mirocho agora, vou entrar no Twitter de Madia Levo, así que deixoche un segundo a cargo mentras vou buscando todo. Busca, ti tranquilo, podes buscar e falar a vez, Eros. Eres un tío polifacético. Sí, pero costa que non estamos no mellor momento. Vamos a ver. Ollo que pode haber balón ao espacio. Santi, ayer de cabeza, esa recordou a Unai Simón. Sí, o estilo total, Unai, un auténtico fenómeno, por certo. Efectivamente, pois mira, agora mesmo Pontevedra 10 puntos, Celta 10 puntos, Lugo 9, Depor 7, Ourense 6, Ponferradina 4. Empatado con Twitter Compus. Hoy estaba, pero non o conseguiron. E vou ver tamén os goles, a ver si os dou atopado. Ainda vamos pasar, se non o sabemos. Se nos luchamos. Oye, porque Santi non sei se está contando este gol. Creo que sí, porque Madia Levo está actualizando. Santi leva 2 goles. Máximo goleador. Piti con 3. Aí vai Dovichan. Imperial. Yoko. Fíxose de noite a Dovichan. Mira como deixa, Santi. Ollo Santi, quería ir a polo segundo, pero non o conseguiu. Está o Celta volcadísimo en área rival cando estamos preto de chegar ao minuto 12 de encontro, co Celta gañando 1-0 ante a Ponferradina aquí no Manuel Anxo Cortizo de Lalín. Un auténtico campal, como diría o noso amigo Mauro Romaní, e que está dando moitas alegrías. Sí, o que vexo claramente como o Celta xoga con unha confianza tremenda, notase que se coñecen xa do ano pasado, e iso nunha competición dun día como hoxe, pois notase moito e xogan con unha confianza tremenda, que eu creo que van chegar á final, É o poder que dá a estrela, non? Correcto. Eso sempre dá poder. Aí está, xoga o Celta na medular, moi bo, xesto técnico do xogador do Celta que busca Diño a pura liña de fondo, pero non conseguiu. Varo, espectáculo, con esos 2 controles. Varo, terra de goles. Bergantiños, Varo, volvede.
Sí, que Varo, recordemos, con pasado no Outeiro de Rei, en primeira autonómica, se non me equivoco, de Lugo, e un futbolista que xa demostrou antes cun golazo tremendo que ten moita calidade, como nesta xogada previa. Non lembro agora en que equipo, pero creo que sigue xogando. Seguro, que antes dixo que a pretempada iba a ser moi dura. Ollo, aí está Santi, que bonito control co peito, pero non tanto o pase. Volve a controlar Santi, que agora mesmo é o eixo de todo o que pasa no ataque do Celta, e o timón, podemos estar chamando o... Cal se che ocurre? Que xogador se che ocurre parecido a Santi? Pois agora mesmo está media punteando ao estilo Juan Román Riquelme nos seus vellos tempos. Está recordando que os deces aínda teñen cabida neste fútbol. E do Celta? Do Celta, pois Mostovoy, por exemplo. Sí, podría ser un Mostovoy, ademais con esa camiseta pégalle. Ollo, porque tivemos a entrada de Pablo Sexo, que claramente foi o MVP da edición pasada. Ollo, control de Pablo Sexo, xusto falando del, podía forzar a falta a Ponferradina, ahora sale a contra, salen a bueno, qué parede, sigue avanzando a Ponferradina, siguen, o balón para Rodras que pode intentar algo, pero madre mía, qué defensor ten aí o Celta, qué defensa ten na figura de Tomás, espectacular. Que recuperación. É que Tomás véselle que ten cousas de gran competidor, gran lateral dereito, moi ben nos duelos. Moi ben, Diego de aí. Sigue Varo, levas a Varo, conduce Varo, máis de Varo, que intentaba abrir, pero quedouselle curtiña. Sigue a loita no centro do campo, pero é unha cousa que me está gustando moito do Celta, que os duelos. Santi pola banda dereita, Santi que pode intentar, apura o centro, non chega ninguén, no, despexa a Ponferradina, pero volvemos ao mesmo. Hoy cayó un lío. Rodras sigue conducindo. Va a mirar, sigue na media punta. Media punteando Nacho que intenta xogar con Vázquez outra vez para Nacho que intenta driblar. Estáse baixando a persiana. O centro a ningún lado. O Celta replega rapidísimo. Sí, eu que vexo que a Ponfe falta quizáis un futbolista rápido que rompa o espacio e non o está tendo. É moi difícil xogar sin xente que busque os espacios. Eu encántame unha cousa do Celta, que era o que iba a decir antes, que é a capacidade de recuperar tan pronto tras perda. Sí, ademais é iso, é un equipo que ten moi claro que xoga, dous bandas ben abertos, boxo entre líneas e balón rápido aos bandas. Mira, como este. Mira, Diño, é un 2 para 2. Diño para Santi, quere o segundo, Santi, ai, Imperial Yoko, que además rascou un pouquiño en Santi, que se puido facer dano, está aí tendido sobre o chan. Barbeirismo non a ve, sigue. Non vai nadie o espacio na Ponce. Pedro pola banda intentaba recortar hacia adentro, pero nada. Santi sí que queda un pelín renqueante. Non lle tocaron. Está facendo a 13-14. Algo sí que lle tocaron porque hai troco en Twitter Celta. Por aí tamén está Quiño, que quere dar clases. Hai grandes tuiteiros, tamén sabemos que o míster do Twitter Celta é Pablo Di Novita, un clásico que dá moita cera ao Deportivo sobre todo. É un grande, unha gran tipo. Un tipo da Estrada, por certo, pobo veciño de aquí de Lalín. E de Vieito Baliño, aí está. Un saúdo tamén para Vieito se nos está a escoitar. Xoga o Celta por medio de Varo, que abre cara a Diño que pode encarar ou prefire buscar a Pablo Sexo? Pois non, busca un cambio de orientación que vai a absolutamente ninguén. Xoga a Ponferradina, que intenta enlazar rápido, pero é que... Eso é o que necesita Ponfe e non lle está dando ningún xogador. Sí, é verdad, pero sí, porque no centro do campo están recuperando balóns, como acaba de facer Rodras, pero sí que é verdad que lle falta... Sí. Tamén é... Creo que moi bo traballo do Celta, Sí, claro, evidentemente o que falábamos, o Celta é dos equipos máis rocosos do campeonato.
Sí, moita seriedade defensiva, porque agora intentaban o centro e sempre había un xogador bueno, Pablo Sexo, que acaba de facer sexo con ese taconazo espectacular. Que hai nenos vendo stream. Bueno, pero ese sexo con CS. Xoga o Celta en banda dereita, Tena Branco. Branco, invente, Branco, invente. O balón cara frontal, esperaba Varo. Pero outra vez o Celta non perde o tempo. Balón todo o tempo. E ollo coa incorporación de Valverde, que pode poñer o centro. Hai dous xogadores esperando dentro da área. Valverde sigue, Valverde! Tapou a defensa da Ponferradina, porque o Celta é, con todos os meus respetos a Ponferradina, moi superior. Estámoslo vendo, neste partido polo menos estáse notando esa diferenza. Mira Quiño. Quiño que intentaba sacar pero sen éxito. Aí fora de xogo. Co que dicíamos, o Celta pois xogando un fútbol maravilloso. Estáme gustando moito este Celta, É que merecen máis dun gol. O que pasa é que xa solo lles queda pouco máis dun minuto. A Ponferradina que vai buscar o balón en alto para ver si Capugna pois poden conseguir algo. Non hai dianteiro agora mesmo na Ponferradina. O sea, os centrais do Celta están facendo quizáis un dos partidos máis cómodos no que levan de competición. Pode ser, está Robleda esperando na banda, pero quere enlazar a Ponferradina. Ollo, ai, non deu aberto cara a banda. Pero hai un desmarque moi claro. Sinalou barbeirismo fora de xogo a Sergio, que eu creo que non había. Non era para nada, dende aquí vémolo perfecto, pero hai que entender que un árbitro que está só é moi complicado que vexa os foras de xogo. Ten moitísimo mérito un só colexiado e pitar as foras de xogo. Vai axustado. O bar dinos que axustado o a cantina da baixo. Moi axustado. Hai bar, pero é bar, de verdad. Acabas de velo. Efectivamente, temos bar e vamos a ver, Yoko que saca arriba, pero non debeu pedir a distancia. Leva a Sergio Cabaixa. Ollo que hai unha incorporación, non hai moita liada. Sergio que vai aguantar o balón. Vai deixar o encontro morrer. O bueno, espera, nada. Balón para Ayer, vai sacar rápido Ayer a ver se podan agarrar algo do desconto. A pugna aérea Quiño, pero Celta. Moi ben, o que dicíamos, o lateral dereito Tomás, encántame. O Celta está nun rendemento espectacular e de feito Celta leva a victoria por un gol.